Imos seguir cunha historia emocionantísima, verdade? Que encantounos ir gravala, encantounos o resultado e de la ver agora mesmo. É algo moi sinxelo, pero claro, que pode cambiar a vida. Como un can, como un cadeliño, pode cambiar a vida a persoas que viven en lugares onde esa compañía é fundamental. Pois hoxe estamos nun deses lugares, que é unha residencia do Carballiño, e o canciño que vedes é Odi. Claro, Odi falle compañía aí absolutamente a todos os residentes, pero hai un residente que se chama Andrés que lle colliu case un cariño máis que especial, porque mirade, Andrés chegou hai 3 anos á residencia, xa Odi estaba ali, e dixo que agora non podía nin marchar para a cama nin un só día sen que Odi o acompañara. Mirade, aí ven o peludo. O peludo que vai a 4 patas, claro. Odi, hola amigo, como estamos? O famoso Odi, supoño. Está me olfateando, que tal, moi boas? Andrés, que xa me falaron moito de ti, Quen se porta mellor, o can ou Andrés? Igual, un día el ten el día cruzado, outro día teño eu, pero... Non me diga. Ti e máis Odi, sodes inseparables. Sí, sempre, sí. Desde a mañá, desde o primeiro momento? Desde a mañá hasta que me vou pagando, sí. Ti levas 3 anos e cando chegaches, Odi xa estaba. Sí, tiña 2 anos, debía ter, se debe levar aquí 5. A mí gustan moito os animales. Sí. E fixemos moi boa... Moi boas migas. Exactamente. Pero onde nos leva o can? A porta de salida, porque quere salir. Pero quere marchar. Non, quere facer as súas necesidades. A ver. Vai ao baño. Este can é unha maravilla, Ei, volviches, amigo. Bueno, notoche máis liberado. Hola, bons días, que ben estades aquí, É unha aula de gimnasia. Ti aproveitaches a entrevista para escaquearte da aula de gimnasia, non? Non, a mí non me gusta moito, non creo, non. Xa vexo que xa rapidamente lle colliches cariño ao can, E non? yo, sí, estábamos moitas veces juntos. ¿Qué pasa, hombre? A ver, ¿quieres o no me quieres? Mira qué guapo, mira con ella, mira. Esto está preciosísimo, mira. Cando estás cerca de Odi, dache alegría ou como é a cousa? Me dá alegría, como non vai a dar, logo. Tú un día eres, eu son de Santiago. Eu vivo en Santiago. Somos veciños, carai. Eu son de Arado, Miñadoiro. Pois Odi leva aquí xa casi 5 anos. O seu principal papel é facer compañía aos residentes, pero, bueno, sí que é certo que fai unha labor fundamental. El é capaz de avisar, é capaz, bueno, cando hai unha urxencia, digamos, non? Tamén a xente, cando está un poquinho máis triste, máis decaída, ele é o primeiro en detectalo, en facerlles compañía. O can sempre vai a quen está só, Xa ves que che veu facer compañía, Sí. Parece que che quere ben, Non é cariñoso. É cariñoso o can? Bos días, mira, é que o can sempre vai saudando a todos, Sempre vai buscando... Quero lle ben o can, quero lle ben. Ti queres lle ben? Sí, a mí nunca me mordeu. Ás veces se me ve así sola, ladra, pero cala a boca. O que me alucina é que sempre que se achega o can a unha persoa é como que esa persoa se pon alegre no momento, non? Sí, claro, Pasa a ti tamén? Sí. Os bichos quero lle moito. Sí, xa se lle ve, E os cats tamén. Xa se lle ve, pois, moitísimas grazas, E os gatos e todo. Tamén, amante dos animais. Ti daslle algo de comer? Sí. Que lle das? Bueno, aquí, unhas galletas pequeños ou... Gustanlle as galletas ao can, non? Sí, a min tamén, A quen non lle gusta unha galleta, non? Calquera non lle gusta dulce. Andrés, cando o can xa decide deitar e parar, Xa te pode dicir misa que non se move. agora xa todo o mundo a descansar, A non? descansar todo o mundo. Andrés, un placer de coñecer, Igualmente. Grazas a todos, Moitísimas grazas, Love and marriage, love and marriage.